Tras a xuntanza mantida o 25 de agosto entre o Ministerio de Agricultura e as organizacións agrarias en Madrid para tratar a crise provocada polo veto de Rusia a varios produtos alimentarios da Unión Europea, dende o Sindicato Labrego Galego amósanse decepcionados pola falla de medidas que garantan a estabilidade dos principais sectores agrogandeiros galegos e a previsión de novas crises semellantes que se poidan producir. Segundo esta organización, prevese agora mesmo unha axuda de 125 millóns de euros para compensar as perdas da produción de determinadas froitas e hortalizas, unha cifra a todas luces insuficiente dende a súa óptica. Consideran indignante que non se fagan previsións ante a máis que probable crise a que se van a ver abocados os dous principais sectores gandeiros galegos, o lácteo cun peso importantísimo na comarca de Chantada e o porcino, así como outros como da carne de tenreira ou avícola. No caso do sector lácteo, Galicia ten o 56% das explotacións leiteiras do Estado, pero precisamente a crise podería producirse se Francia e Alemaña, que tamén son dos principais vendedores de lácteos a Rusia, introducen os excedentes xerados pola crise no mercado comunitario. 2.200.000 toneladas que suman xunto a outros países como Holanda. Isto podería fundir novamente os prezos, segundo temen as organizacións agrarias. Piden que se teña en conta que o sector lácteo galego leva todo o ano 2014 acumulando baixadas no precio do leite, que se agudizaron en abril co comenzo da nova campaña e continuaron no verán, unha época na que os prezos non adoitan baixar. Isto leva a pensar o sindicato que agora o conflicto diplomático con Rusia é o que está a forzar as novas caídas de valor. Actualmente o prezo medio para o litro de leite está en 36 céntimos, de novo por baixo dos custes de produción, polo que as explotacións galegas xa non terían marxe para encaixar novas baixadas. Por isto, dende o sindicato exixen que as autoridades comunitarias tomen medidas de mercado urxentes que estabilicen os prezos. Poderían botar man, segundo esta organización, dos 427 millóns de euros da reserva de crise da política agraria común para compensar as perdas que xa están a sufrir as explotacións e para que non teñan que pagar as granxas as consecuencias do conflito co país ruso. Dende o SLG defenden que se apliquen medidas de urxencia, principalmente a través da retirada pública dos excedentes de leite e carne que se produzan por mor do veto ruso, do mesmo xeito que se está a facer coas froitas e as hortalizas. O primeiro foro no que defenderá esta posición o Sindicato Labrego será o Consello Consultivo do Leite da Unión Europea, que se celebrará en Bruxelas o vindeiro mércores 3 de setembro.